de la camarita. ¿Qué música me va a tocar? Xa virarei. Fálame xa. Es que, Claro, como dije yo, voy a llamarlo. eu quedo da casa. Os que tiñan antes o bar do Moro, ali que paraba na Espiñeira. Ah, en las piñeiras, sí. Eran os propietarios da casa. Marcos Oreiro, era unha casa bella. Pero tú sabes, donde estuvieran viviendo esa casa de la abuela. Si esto pasara a Ponte, que aquí, a casa que está a derecha, que tiña unha finca e todo esto, ali era donde estaba, donde vivieron los abuelos. 3 anos, ou 4 anos. Non, son 60. O a 61. Era moito antes. 5 anos. Esto que viña sendo? Frutos rojos. E puré de castañas. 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 Esta, la camarita. Al ataque. Ah, non lle pediche viño. Ay, é verdad. Pues ella, café de guiso. Oye, traes unha botella de viño? Una botellita de vino. Mira que tal agua, Fervent. Dame un cubierto limpio aquí. No, aquí. Nada. Está perfecto. Está perfecto. Muchas gracias. A cuchara sí. Muchísimas gracias. Oh my god. Oh my god. Oh my god. My God. Oh my god. Algo quente. Un pouco quente, eso non? My God. Oh my god. What the fuck? Eu esperaré, non sei se dar un paso hasta a playa e volver cando teña pouco enfriado. Pero ollo que teño contadas todo o número de fabas que hai na cazona, Así que ollo con que falte algún. Me teño contado No seguro. falta ningún. Pero, bueno, as castañas tamén se queres. Esto las orgánicas que teñamos parte do saco para afloxar un poquinho e demais. Que pasa? Pois cobramos un precio de alquiler que se amortizaba a máquina pois en menos de un ano. 8 ou 9 meses teñas amortizado a máquina. E seguías tendo o mismo precio, no noso caso, 4 anos despois. Que pasa? Aí, a delegación central seguía facturando porque que pasa? A ti ibanche cargando nas contas da delegación, por exemplo, vas a Galicia, a ver, alquileres de la Pobra, 25.000 euros ao mes, Galicia, por exemplo, es decir, unha cifra. Eso seguíase pasando a la Pobra. La Pobra
vamos, justamente, eran cousas que tiñan xa máis que amortizadas, costaron a mellor 1.000 euros unha máquina e estaba facturando